Pois cando xa estamos na recta final de campaña, hoxe estamos nun recunchiño do país, nunha das esquinas na Guarda. E na Guarda prodúcese o mesmo que noutras das esquinas do país, que é na Coruña, e é que o Partido Socialista integra en moitas ocasións a nivel municipal o bloque conservador xunto co Partido Popular. Da mesma maneira que en Coruña podemos comprobar como o Partido Popular e o Partido Socialista se daban a mao na moción de confianza, se daban a mao para evitar a remunicipalización de servicios públicos esenciais para a cidadanía, como era ali o caso das bibliotecas. Aquí vemos como o Partido Socialista incorre exactamente nas mesmas prácticas caciquís e clientelares que o Partido Popular. Non en van neste momento o Partido Socialista, o seu goberno, foi condenado no mes de decembro de 2018 por irregularidades en contratacións que tiñan que ver co Concello. Estas prácticas parecenos que son absolutamente rexeitables e, polo tanto, desde as mareas e concretamente desde a Marea da Guarda reclamamos transparencia nas institucións. Temos unha preocupación común polo emprego e polo futuro da xente e por esa razón unha das medidas que levamos aquí e que foi algo que hasta este momento non foron quen de sacar adiante nin o Partido Popular nin o Partido Socialista foi unha infraestructura tan importante como a saída sur do Porto. Que conseguiríamos con isto? En primeiro lugar, mellorar as condicións de acceso para os servicios turísticos e para promover, polo tanto, o turismo na propia vila e, en segundo lugar, mellorar as condicións económicas da saída das mercadorías do Porto da Guarda.